Benvidos ao debate, un espazo concebido para a rigorosa exploración intelectual e análise de contrastes sobre textos fundamentais que, moldean as nosas visións do mundo. Textos que nos definen, claro. Exacto. Mira, para comezar, cando observas unha desas inmensas catedrais góticas europeas, a túa mente tende a procesala como un obxecto único, non? Sí, como un monolito. Iso é, un monolito de pedra que parece desafiar a gravidade. Todo parece deseñado con unha precisión estructural e matemática absoluta, sabes? Onde cada peza está totalmente subyugada ao peso colectivo e a esa visión omnisciente do arquitecto. Sentes a inmensidade do conxunto e esquécese o detalle. Exacto. A túa vista vaise inmediatamente á estructura completa. Rexistras a majestade, esa estrategia abraiante da construcción. E pérdese a perspectiva individual. Miles de pedras talladas individualmente. Mans libres que hai séculos decidieron colocar esa pedra concreta nese ángulo exacto. Sí. É unha elección individual, unha a unha, a que permite que a catedral exista realmente. E de súpito con esa observación, a ilusión dese monolito ríxido esvaécese por completo. Totalmente. Daste conta de que o que parece un todo predeterminado é en realidade un campo de batalla histórico. Unha loita entre a necesidade dunha planificación estructural unificada e, a acción do individuo. E iso levamos o tema de hoxe, non? Iso é. Hoxe mergullámonos nun material de orixe fascinante que captura exactamente esta tensión. Estamos a falar dos comentarios exegéticos de Marino el Tabut sobre as lecturas do quinto domingo de Pascua. Así é, feitos dos apóstolos, o Salmo 32, a primeira carta de Pedro e o Evanxello de Xoán. E o debate central aquí é clave. Sí, e o que fai que estes textos e análise que fai Tabut deles sexan tan vitais non é só a súa dimensión histórica ou teolóxica. Claro. É esa profundísima tensión que revelan sobre a propia natureza humana, sabes? Como nos relacionamos co divino e, simultaneamente, como nos relacionamos coa nosa comunidade. Totalmente de acordo. Como se construye algo duradeiro sen esmagar a quen o construye. Precisamente. A ver, o material describe a formación e a rapidísima expansión da comunidade cristiá tempera. Estamos a falar do século I, unha época de turbulencia brutal e de crecimento moi acelerado. Un contexto moi difícil. Sí, pero a pregunta central, o verdadeiro eixe da nosa análise hoxe é: cal é o motor xenuíno desta evolución segundo os textos? Aí está a clave. Eu, pola miña banda, estou convencida de que o que vemos aquí é fundamentalmente un triunfo da solidaridade estructural e adaptación comunitaria. Xa, a institución. Sí, a esencia destas lecturas radica na supremacía do obxectivo colectivo e na necesidade ineludible de construir institucións que preserven a unidade. Pois eu argumentarei na dirección oposta, como podes imaginar. A ver, sorpréndeme. Defenderei que a pedra angular destas lecturas, a verdadeira forza motriz que o cambia todo, é o rexeitamento absoluto ao determinismo sistémico. O motor real é a manifestación radical da liberdade individual e a axencia persoal ante Deus. Sen esa elección libre e consciente do individuo, calquera estructura que intentes montar é, só un casteleto de naipes a piques de caer. Acepto o reto. Para poñer as cartas sobre a mesa e establecer ben a miña posición, quero que nos fixemos no fío conductor que Tabut debuxa ao longo do material. Adiante. É a supremacía do colectivo, que ela resume na máxima do Evanxello de Xoán, que sexan un. Se analizamos, por exemplo, o texto dos Feitos dos Apóstolos, vemos unha comunidade que enfrenta unha crise logística existencial enorme. O tema das viúvas, sí. Exacto. A fenda entre os primeiros cristiáns de fala grega e os de fala hebrea non se resolve pedíndolle a xente que sexa mellor persoa a nivel individual. Bueno, eso podería axudar. Podería, pero non foi a solución. A solución foi inventar unha institución nova, o servizo das mesas. A presenza divina neste contexto maniféstase na capacidade estructural para adaptarse e sobrevivir. Ya. E isto corrobórase logo en Xoá, onde a propia idea de salvación se redefine. Tabut cita a Santo Agostiño para falar de o Cristo total. A salvación non é un logro illado, sabes? Entendo por onde vas. É a solidariedade de toda a humanidade en Cristo. Para min o texto é claro. Non imos cara a Deus como francotiradores espirituales illados, senón como un todo interconectado. Eu abordo dun xeito bastante diferente. Creo que si lemos o material coa lenta adecuada, decatarémonos de que subliña, por riba de todo, o libre albedrío individual. Mesmo nestes textos tan comunitarios?
Especialmente nestes textos, onde tives o triunfo da institución a burocracia incipiente para salvar os mobles, eu vexo a protección rigurosa do individuo. A ver como xustificas eso. Pedra viva na construcción ou pola contra tropezar é sempre unha consecuencia dunha lección libre. Sí, fala da elección. O texto insiste en que o Deus liberador só pode respectar a nosa liberdade. E se retrocedemos ao Salmo 32, a figura do Hasid, o home xusto, destrue calquera idea da persoa como unha simple peza dunha engrenaxe estructural. Unha engrenaxe? Tampouco diría eso. É que o Hasid é alguén que de forma totalmente autónoma decide confiar. A axencia moral do individuo é o único que lle dá legitimidade a todo demais. Sen iso, a estructura é baleira. Entendo por que pensas iso e ten sentido filosófico, pero permíteme darche unha perspectiva diferente profundando naquilo que mencionaba dos feitos dos apóstolos. Claro, imos ao capítulo 6. Se alguén que nos escoita se pregunta como unha simple disputa loxística sobre repartir comida ás viúvas se relaciona coa liberdade humana ou a teoloxía, ten que entender o contexto. Era unha crise de crecemento pura e dura. Totalmente. A comunidade estaba a medrar tan rápido que o sistema colapsou. Os xudeus da diáspora de fala grega sentían que as súas viúvas estaban a ser discriminadas fronte ás viúvas locais hebreas. E con razón. Claro, pero como resolven isto os apóstolos? Non apelan á conciencia moral da que falabas, non dan un sermón sobre usar o libre albedrío para non ser inxustos. Non, convocan unha asamblea. Exacto, fan un ejercicio abrallante de enxeñería institucional, convocan a asamblea e crean un cargo novo, os diáconos, elixiendo a 7 homes con nomes gregos para xestionar o problema. Sí, os famosos 7. E Zabut sinala magistralmente que isto demostra que a fidelidade non é quedar conxelado no pasado. Cando a comunidade medra, a equidade xa non se pode deixar a boa vontade dos individuos. Xa precisas organización. Precisas un sistema, unha estrutura que garanta esa xustiza de forma sostible. Sinto moito, pero simplemente non compro iso. Non. Non, déxame dicirche porque a túa lectura, aínda que soa moi eficiente, omite a verdadeira xénese do conflicto e, polo tanto, a súa verdadeira solución. A ver, contame. Acepto que hubo un cambio estructural. Evidentemente nomearon a 7 persoas, pero cal era o problema real ali? Zabut explica moi ben, a lingua e a cultura. Certo, os gregos e os hebreos. Ela cítanos unha frase que me parece unha xoia absoluta. Unha lingua é unha rede lanzada sobre a realidade das cousas. O que tiñan ali non era un problema de follas de cálculo e suministración de pan. A fame era real. A fame sí, pero ao fondo era un choque de identidades individuais radicais. Os de fala grega tiñan unha visión do mundo, uns costumes e unha maneira de entender a realidade completamente diferente, sabes? Sí, pero tiveron que xestionar xuntos. Claro, pero a innovación de nomear a eses 7 homes non foi un triunfo da asimilación estructural. Foi precisamente a estructura dobrándose para recoñecer e respetar a individualidade cultural. Eso é darle a volta ao argumento. É que a institución tivo que dar un paso atrás e modificarse porque non podía, nin debía, esmagar as realidades individuais cun rodete homogeneizador. Esa foi a clave. Iso é un punto interesante. Encántame que traías a cita da rede. Pero, pensa nisto un momento. Se a lingua é unha rede diferente lanzada sobre a realidade, non é procesamente a nova macroestructura institucional o que lles permite a todas esas redes distintas pescar no mesmo barco sen afundalo. O mesmo barco, Sí, a ver, a diversidade cultural é unha idea preciosa, pero sen a institución, sen ese servizo formalizado e a delegación de poder dos apóstolos, que crees que pasaría? Terían que amañarse de outro xeito. A comunidade simplemente fracturaríase en 2 sectas rivais. Os gregos collerían as súas redes, marcharían ofendidos e fundarían a súa propia igrexa, e os hebreus quedarían coa súa. É un risco, seguro. A diversidade individual sen un contedor colectivo leva inevitablemente á separación e á desintegración. O que os mantivo unidos non foi só recoñecer as súas diferenzas no baleiro. Foi a acción do 7. Foi que a estructura se reinventou para manter a todo o mundo a flote. A estructura salvou a unidade cando a individualidade desatendida ameazaba con destruíla. É unha metáfora moi hábil, sabes? Eso de pescar no mesmo barco. Pero tes que ter cuidado cando levas ese imperativo da estructura, ese obxectivo de manter o barco a flote custe o que custe as súas últimas consecuencias. Por que o dis? E isto conéctase directamente coa analogía da que fala a primeira carta de Pedro, porque se confías demasiado no sistema, acabas silenciando a natureza voluntaria da fe e da adhesión.
Non creo que o texto suxira iso. Un barco moi grande, moi eficiente, construído para que ninguén escape, deixa de ser un pesqueiro e convértese nun barco de escravos. Un barco de escravos. Iso é ir moi lonxe. Eu defendo que a pasaxe de Pedro, en realidade, reforza a primacía do proxecto común. Pois escoítame un segundo e verás por que o digo. A ver, O texto de Pedro e a análise de Zabut falando a humanidade sustituindo o vello templo de pedra en Xerusalén. Agora a comunidade é o lugar da presenza de Deus. exactamente o que o dicía. A comunidade, o colectivo. Pero agarda, Zabut é tallante respecto ao rexeitamento de calquera noción de predestinación divina aquí. Ela lémbranos que a pedra angular, Cristo, foi rexeitada por individuos con capacidade de elección. Os constructores que a recheitaron, sí. E cita a profecía de Simeón dicendo que esta pedra provocará a caída e o erguemento de moitos. Esa caída non é un fallo de diseño no sistema, non. Non, claro que non. Nin é unha necesidade imposta polo arquitecto. É a consecuencia pura, dura e inevitable da decisión humana libre. Se a xente é forzada a subir a ese barco teu, a estructura perde o seu valor moral por completo. O inmenso valor deste edificio espiritual, desta nova catedral humana, reside única e exclusivamente en que cada pedra elixiu estar aí. A liberdade individual é a premisa. A estructura é só o resultado temporal desa liberdade. Nesa imaxe do barco de escravos é forte, recoñezo, e admito que me fai pensar no perigo das institucións cando se pervirten. Non vou negar que a liberdade individual é un requisito previo. Grazas. Onde non estou convencida pola túa liña de razonamento é no propósito último desa liberdade. A que te referes? Volvamos ao texto de Pedro e pensemos en termos prácticos. Fálase de entrar na construcción como pedras vivas. Para entender isto, temos que usar un concepto simple. O propósito teleológico. O propósito final do deseño. Exacto. A razón final para cal algo foi deseñado. Cal é o propósito dunha pedra illada no medio dun descampado? Pode ter varios. Por moita liberdade que teña, unha pedra soa non proporciona refuxio, sabes? Non sostén un tellado contra a xuvia, non forma un santuario para ninguén. Evidentemente, soa non pode. A dignidade desa pedra, a súa verdadeira realización, só se cumpre cando se integra na parede. Tabut di, apoiándose no texto, que nos convertemos nunha nación santa, un pobo. Xa, o foco colectivo. A túa identidade individual atopa a súa máxima expresión cando se subyuga voluntariamente ao servizo dos demais na estructura comunitaria. O colectivo é o que dá sentido á peza individual, e non ao revés. Douche razón en que unha pedra illada non fai unha parede. Iso é lóxico. Pero a túa afirmación de que a peza só ten valor se se subyuga á parede paréceme bastante problemática. Problemática por qué? Si é voluntario. Especialmente problemática cando lemos a Tabuz tratando de descifrar as intencións do divino no Evanxello de Xoán. A liberdade non é un simple trámite, sabes? Non dixen que fose un trámite. Un papel que asinas antes de que te poñan cemento por riba e quedes inmobilizado para sempre na comunidade. Non, a liberdade é un estado vibrante e continuo. E aquí é onde a reinterpretación da liberación no capítulo 14 de Xoán é tan reveladora. Falas do discurso na última cea. Sí. É un momento fascinante porque, a tensión na sala é palpable. Os discípulos están cheos de ansiedade, están desconcertados. Exactamente. E por que están tan ansiosos? Por que están ao bordo do pánico e da decepción? Tabuz explica moi ben. Porque ían perder o seu líder. Sí, pero tamén porque estaban rodeados dunha hostilidade brutal por parte do Imperio Romano e das autoridades, e a súa esperanza era puramente política e estructural. Querían un líder militar. Eles querían un mesías que montase unha macroestructura de poder, un exército ou un novo goberno sistémico para esmagar aos romanos e impoñer a xustiza desde arriba. Iso é moi certo. As súas expectativas eran totalmente terreas e políticas. E que fai Xesús nese momento crítico? Fai algo que me parece asombroso. Despraza totalmente a esperanza. Rexeita liderar un levantamento sistémico e no seu lugar dilles: o que cree en mí fará as obras que eu fago. De súpeto empodera radicalmente o individuo. Xa, a fe persoal. Promete que a capacidade de vencer calquera escravitude, sexa física ou moral, reside no suxeito libre que actúa con fe. A verdadeira liberación aquí non é a pertenza a un colectivo blindado, é o espertar desa axencia persoal. É unha lectura incrible desa escena, de verdade.
Ese contraste entre expectativa de poder militar e a verdadeira misión é o núcleo do texto. Porén, Sabía que viña un porén. sinto dicirte que, aínda vendo iso, dilúes demasiado o alcance da mensaxe cara a unha especie de iluminación moral individualista. Individualista non, persoal. Case de superación persoal moderna, diría eu, e o texto de Xoán non apoia iso. Imos a frase chave ao redor da cal pivota a análise de Tabut nesta sección. Xesús di, ninguén vai cara ao Pai sen pasar por min. Correcto. Se rascamos un pouco na exeguese desta frase, chegamos a un concepto revolucionario, a solidaridade humana absoluta. E aquí teño que traer o termo ontoloxía interconectada. Iso soa moi complexo, a ver como baixas á terra. A nosa ontoloxía, é dicir, a nosa propia esencia de ser, a nosa existencia máis profunda, está tecida cos demais. Cando Tabut evoca o Cristo total de Agostiño, referíndose á humanidade inteira unida, estálle dando unha labazada a calquera tipo de salvación solipsista, a esa superación solitaria. Pero non podes ter solidariedade verdadeira se non hai individuos libres decidindo practicala. Eso é o feito. Por supuesto, pero a escala desa solidariedade é comunitaria, non de átomos illados. Naqueles tempos, Xesús falaba do Fillo do Home, un concepto que Tabú dá clara que anunciaba a vitoria de toda a humanidade reunida como un só home, un só corpo. Unha metáfora da humanidade no seu conxunto. Iso non vai dun puñado de individuos empoderados que logran fuxir das súas limitacións en paralelo. Tabut formula algo abrallante. Se ninguén vai ao Pai sen Cristo, debemos aceptar a contrapartida lóxica. Cal? Cristo non vai cara ao Pai sen nós, todos xuntos. A verdadeira liberdade moral da que ti falas só é válida neste universo teolóxico cando desemboca na emancipación de toda a humanidade como conxunto. Calquera liberdade individual que non busque construir ese Cristo total é pouco máis que un espellismo. Mira, esa imaxe do Cristo total marchando xunto a unísono soa teolóxicamente poética, encántame. Ata que volves poñer os pés na terra e lembras os versos de Pedro sobre a pedra de tropezón. A realidade sempre é máis complexa, sí. A idea dunha humanidade avanzando como un só corpo é estupenda na teoría, pero na práctica diaria daqueles primeiros cristiáns, o texto enfócase nos actos máis solitarios e aterradores que existen. O martirio. Dar a fe ou rexeitala ante a morte. O propio Xesús, no mesmo Evanxerio de Xoán, apela constantemente á mente empírica individual. Di, se non me credes polas miñas palabras, crede polo menos polas obras mesmas. Pide unha proba, unha constatación. Pide análise. Pide que o individuo xulgue. Deus non asimida a humanidade como se fose un furado negro atraendo toda a materia colectiva sen preguntar. Como se adoita dicir, el chama a porta, pero esa porta só ten o pomo por dentro. É unha frase moi fermosa e moi certa. A túa comunidade estructural, esa solidaridade conectada, só adquiere peso ético polo risco real e perpetuo de que calquera individuo decida dicir non. E pensalo en termos históricos dalle moita máis forza. En que sentido? O que fixo evolucionar a eses primeiros cristáns non foi a perfección burocrática de crear o servizo de mesas, iso axudou, pero foi a coraxe silenciosa e individual dunha persoa tras outra decidindo decirlle sí a unha creenza, fronte a un imperio que lles exixía sometemento absoluto baixo pena de morte. Sen esa liberdade intransferible, a túa comunidade é só un rabaño automatizado. E non serei eu quen lle quite mérito a inmensa coraxe deses individuos ante a opresión romana. Iso é historia pura, o sea, iso é innegable. Xa. Creo que, logo desta inmersión nos razonamientos e nas fendas do texto, podemos tentar unha síntese do que o material nos permite comprender hoxe, non crees? Sí. Creo que tocamos os puntos cruciais. Crise das viúvas, ata a poderosa visión dunha nova morada espiritual sostida por todos e a asombrosa teoloxía do corpo interconectado en Xoán demostra algo vital. Que a estructura gaña. Demostra que o avance humano dase cando somos capaces de crear e soster institucións. A presenza transformadora cristaliza cando a comunidade adapta a súa estructura para non deixar a ninguén atrás. Boa, entendo o teu punto. O individuo, en última instancia, atopa a súa maior plenitude e salvación non na solidade do seu pensamento libre, senón ao comprender que ninguén avanza só. O recoñecemento de que Cristo non vai cara ao Pai sen nós é o cumio da solidariedade. Por a miña banda, e considero que esta visión respeta profundamente a teimuda insistencia de Tabut en rexeitar calquera fatalismo
fatalismo ou predestinación, conclúo que non hai estrutura comunitaria lexítima sen o individuo no centro. A liberdade por riba de todo. Unha comunidade, xa sexa relixiosa no século I ou calquera sociedade civilizada actual, perde rapidamente a súa alma cando decide sacrificar a axencia persoal no altar da eficiencia logística ou da unidade imposta. Ya. O pulso daqueles primeiros anos non dependía de planes arquitectónicos a grande escala, sino do exercicio perigoso, incontrolable e maravilloso da liberdade humana. Ser unha pedra que decide deixarse tallar é un acto de soberanía persoal que escapa a calquera imperativo sistémico colectivo. Onde creo que si podemos atopar un terreo firme e común, un punto no que o texto de Tabu non deixa marxe de dúbida para ningún dos dous, é na magnitude do cambio de paradigma que experimentou aquela xente. Absolutamente. Foi un terremoto histórico, o sea, un movimento tectónico na forma de entender a religión e a humanidade en si mesma. Totalmente. Nestes textos presenciamos unha mudanza total. A sede da presenza sagrada xa non está nun templo material de xerarquía ríxida e bloques inanimados. Desplázase cara a unha dinámica humana viva. A xente converteuse no templo, sabes? Correcto, e iso é fascinante. Xa sexa que expliquemos ese paso centrándonos no compromiso irreductible individual de cada persoa libre, como ti propós, ou pondo o foco na incrible capacidade humana para innovar e construir un tecido solidario onde todos somos interdependentes, como defendo eu. En calquera dos dous casos, a transformación é innegable. A realidade é que o edificio deixou de ser inerte. O santuario agora respira, dubida e adáptase. Reflexionar sobre estas dúas forzas en permanente tensión axúdanos moito. Observar esa loita entre a magnitude comunitaria que busca protexernos a todos e a liberdade inalienable que nos fai humanos danos unha fiestra incrible para entender as raíces da nosa cultura. Iso é un equilibrio delicadísimo que milenios despois seguimos tratando de perfeccionar nas nosas propias vidas e sociedades hoxe en día. Sen dúbida niñuma. E queremos deixarvos con esta reflexión, lembrando sempre que a obra de Marie-Noëlle Tabut e os propios textos albergan innumerables capas de contexto, historia e lingüística que hoxe só puidemos rozar na superficie. Queda moitísimo por explorar ali. Moitísimo. A próxima vez que pasedes por diante dunha desas formidables catedrais góticas da nosa xeografía ou cando meditedes sobre o complexo tecido das vosas propias empresas, familias ou comunidades, fadedevos esta pregunta. É a maxia do gran plan estrutural o que sostén o peso contra o vento e o paso do tempo? Ou é a vontade silenciosa e inquebrantable de cada pedra individual que de maneira libre decidiu soportar a súa parte da carga? Grazas por acompañarnos hoxe en O Debate.